Rajoy policial, como siempre. Esta es la segunda vez que nos envían a policía para desalojarnos. Y a su maneira de contestarle al comité de empresa y es una maneira de decir que lle importa, que non lle importa en absoluto o que pase no hospital Povisa, nin o que pase cos seus usuarios, nin o que pase cos seus traballadores. Bueno, a situación ahora mismo dos traballadores e traballadoras de Povisa, estamos xa con o convenio provincial instaurado en el hospital, xa se comunicou por escrito o comité de empresa, con vigor desde o día 24 de xullo, coas nosas condicións laborais mermadas entre un 40 e un 52% de baixada de salario, con prácticamente casi todos os artigos do que son a parte social perdidos, é dicir, non, como no convenio provincial non existen, pois nos, é unha perda para nós importantísima. E o motivo de estar hoxe facendo unha concentración e un peche aquí na Xunta é porque consideramos que a Xunta é parte responsable en todo isto, porque non se trata solo de estar negociando un convenio colectivo, sino de pedir explicacións en donde van, a donde se van a invertir os cartos que a Xunta entrega a Povisa para atender a 145.000 usuarios. Tendrá que invertilos tanto nos usuarios como nos seus traballadores para poder darlle unha calidad asistencial e unhas condicións suficientemente boas e equiparables desde logo co dos Sergas. Solicitamos que nos recibira Bravo Vos, que xa pedimos reunirnos con ela en tres ou catro ocasións, lle pasamos escrito a solicitude para unha reunión por escrito, sempre se negou a recibir o comité de empresa e nos parece imperdonable e unha falta de todo non querer recibir o comité de empresa de unha empresa que ten un concerto ligado aos Sergas, que entra dentro da red de sanidade pública e que é responsabilidade dos Sergas e da Xunta preocuparse porque se cumpla o acordo básico do ano 2006, que desde logo non se está cumplindo, e por controlar que todo se rixa polo que está establecido na Lei de Sanidade Pública. Hubo identificación, se nos avisou de que se nos iban a poñer multas, nos imaginamos que sí, que nos chegaran as multas, e bueno, pues asumiremos as multas, lóxicamente, pero desde logo isto non significa que nos amedrentemos e que non vayamos a seguir facendo máis concentracións e máis movilizaciones. Isto acaba de empezar, nos xogamos moitísimo, nos xogamos a imposición dun convenio provincial que non se fixo en ninguna empresa en Galicia, que somos a primeira e a pionera empresa donde a dirección de hospital vai aplicar unha reforma laboral donde non ten sentido, posto que teñen beneficios. Rompe todo, mi cariño.